Ola, bo día. Imos a solucionar agora o problema que nos dá cando queremos recén instalado o programa de edición de vídeo Kdenlive e queremos arrancalo por primeira vez. Entón, se o buscamos no menú de programas instalados e lle damos, executamos, nos vai dicir Windows que falta o icono de acceso directo e haberá que buscalo. Entón, para buscalo, imos buscar o cartafol no que se instalou o Kdenlive, que nun principio vai a ser no cartafol neste equipo en C e en arquivos de programa. Se buscamos aquí, atopamos o cartafol Kdenlive. E que pasa? Imos a mirar os programas que sexan executables e só atopamos o uninstall, que non é o que queremos agora mesmo. Para atopar o executable do Kdenlive temos que irnos á carpeta bin de binario e temos que buscar ese Kdenlive exe que o temos aquí. Se lle damos doble clic, xa se nos vai a executar o Kdenlive, xa podemos. Pero cada vez que queremos andar no Kdenlive temos que facer toda esta ruta un pouco pesado, entón doulle clic ao botón dereito e podo ou ben anclalo ao inicio ou ben crear un acceso directo. Son moito de crear acceso directo, se me di que Windows se o quero poñer no escritorio, obviamente digo que sí, e xa terei un icono de acceso directo ao Kdenlive para poder abrilo e executalo cada vez que queramos facer un vídeo. Espero que sirva de axuda. Un saúdo.